O libro consiste nunha serie de concatenadas respostas, porque transcurre a súa redacción década a década, ano a ano, bueno, década a década, porque non hai tanta precisión, de respostas a preguntas que non se me fixeron e que eu tiña moito interés en contestar antes de deixar este val de lágrimas no que todos vivimos. E deso vai. Que preguntas? Recórdenos algunhas que sean así vitais. Algunhas delas, Bueno, así as máis mediáticas, dirías. Sí. Pois, por exemplo, a visita con Fraga a Cuba, que foi bastante sonada, non? Non sei, hai que depende, cada lector debe buscar as súas, a formación do Parlamento galego, o goberno galego, as vixencias políticas dun rapaz metido en dous mundos, que é o que eu en definitiva son, e que me convertiron, claro, nun can sin dono. Un can sin dono, pero todo un personaxe, señor Conde. Bueno, a que se debe o seu imán? Ai, teño un imán. Ten imán, ten imán. Lástima non darme conta antes. Sí, de verdade. Ten algo. Que hai aí? Que hai aí? Pois non sei, ganas de vivir. Creo que a min vivir gústame moito, sabes? Que ben. Desde sempre. Eso que hai, ganas de vivir, tanto me gusta vivir que como non me chegaba a miña vida, pois escribín a de outros. E mentras escribín as novelas, pois vivín na pel de personaxes que eu nunca tería sido. Tamén moitas ansias de saber, non? Sí, o que pasa é que cando chegas a esta edad na que eu teño dicir, que quero tanta cousa na cabeza, coño, xa vas aceptando que todo pasa, incluso os conocementos que ti acabas de decir, porque non os recordas todos, e a memoria pois empeza a fallar tamén. Claro. Moitísimas gracias por atenderme. A mandar que son 2 días. Trátase de presentar a propósito do político, o un galego a conta do político, porque están nas dúas linguas. Eu vou estar na mesa pois para dicir algunhas cousas sobre Alfredo Conde, en xeral da súa obra, que é moita e boa, recoñecido ademais a nivel internacional por publicacións que fixo en cantidade de países, e por suposto que Alfredo Conde tivo unha vida moi intensa, sigue tendo, pero tivo moito máis, e foi pois, parte importante da época primeira da autonomía galega como parlamentario, como conselleiro de Cultura e, polo tanto, ademais de escritor, político. Entón, supoño que nós falaremos pouco e el falará moito, incluso nos pode dicir algo sobre o que está pasando hoxe, que non é pouco. Que non é pouco. Moitísimas gracias.